Foron tempos. Foron tempos nos que avós e avoas transmitían lendas e saberes a netos e netas. Foron tempos nos que pais e nais narraban e compartían costumes con fillos e fillas. Quizáis por falta de tempo, tal vez por falta de espazo. A historia oral vaise perdendo porque falta xente emisora, persoas receptoras. Para perpetuar o noso patrimonio oral, a Ómix de Tomiño, xunto ao seu grupo de voluntariado local, decidiu elaborar este pequeno documental. Como te chamas? María Josefina Gómez Rivas. Donde eres? De San Salvador de Tebra, o barrio de Lubián. Chamo-me Argentina Rodríguez Vicente. Son de Forcadela. Enrique Martínez Ozores. Eu son dos Ozores, pero dos pobres, non son dos ricos. Se goian sempre, sí. Sí? Sí, o goianés auténtico, de Fontela. Pois eu son aquí de Goián, a mí me conocen máis ben aquí polo Quín das Viñas ou o noso Quín. Le voy a decir todo. Camilo Fernández González, nada máis. Refugios donde nacín. Natividad Álvarez Mariño. Pois eu son, como lle vou dicir, xente tui, hola, son Prudencia, son de Randufe, da Gía. Unha escola a Forcadela, pero eu levei pouco a escola. Pouco, unha vez ia, outra vez non ia, porque como tiña miñas irmáns que eran máis pequenas, pois tiña que meus pais traballar o campo e iso, eu era quen quedaba con elas na casa e xa empezaba a facer eu a comida e iso. Eu ao campo non fun moito, eu estaba sempre máis na casa, a comida, a limpieza na casa, porque o difunto papá e a mamá gostaban de echar a casa, comer e acostarse un pouco porque viñan cansados do campo. Eu fui Loureza, a escola. Un lugar que se dice Loureza. Claro, que falábamos galego. Escribías en galego, todo. Pero eu tamén sabía escribir portugués. O colegio eran os maestros daquele tempo que ensinaban bastante, pero moi duros, moi duros. Había moito que traballar no campo, moito que traballar. Que eu fui un deles que tamén que fui un pouco á escola, non a verdad, porque tiñamos moito campo e había que traballar. Tiñamos 4 vacas, ovellas, eso tudo, e había que traballar, para comer. Sí, logo había outra xente que sí, que iba moito á escola, que eran máis... Nós na casa, nunha palabra, nunca pasamos mal, nunca, a verdad. É unha casa fuerte de eso, de contrabando, tiñamos contrabando, vacas, todo, de campo. Que agora houve moita xente que pasou moi mal, moi mal. Non había que comer, axudaban, salían aos veciños e tal. A escola íbamos, pois, uns podían ir calzados, outros iban descalzos, mañás de frío, mañás de neve, pois había alumnos que iban descalzos á escola. Despois na escola, pois era... Daquela era... A enseñanza era
un pouco precaria, non? Había un índice de analfabetismo bastante elevado debido de que os nenos eran usados pois para ir a pastar o gado, para facer labores do campo e a veces pois os privaban de ir á escola porque os pais só necesitaban para traballar na casa, o sea, antes non empezaba a traballar así que podía que a ixada se lle metía na man e que en día ixada di outros aperos do campo, non? Xente que moitas veces os nenos iban para a escola sin desayunar porque non había que dar, entón hasta lle daban sopas de viño para xa pola mañán e, bueno, logo pasaba o que pasaba, non? O sea, era bastante duro, non? Logo as cousas foron cambiando e me acordo tamén cando veo nos daban queixo, nos daban leite nas escolas por un plan que hubo de axuda para a alimentación dos nenos, entón pois merendábamos na escola con os queixos que mandaban, nos daban leite e cousas así, non? E, bueno, hasta que despois isto foi indo abríndose e tal, non sei se foi para ben, se para mal, pero as cousas tamén non están moi claras hoxe. As anécdotas eran de que como te trataban os mestres, non? O sea, os mestres te trataban, pero te facían castigos de porte, por exemplo, calquera historia, te poñan de rodillas, te metían grans de millo debaixo das rodillas, cos brazos abertos, outros pois te puñan cos brazos abertos con libros de tal, e como te baixo o brazo, con a cana india, te machacaba. E, bueno, era así, antes un neno na escola non podía, hoxe pois xa sabemos o que pasa, que se o neno lle dice o mestre algo, pois ou lle ocurre pegar xa, bueno, xa se funde o mundo, non? E daquela non, daquela pois se pasaba os nenos a tal, pois moitas veces o sea, reprimilos hai moitas formas, non? Daquela era base de pau, nunha palabra, non había outra cousa, non? Que naide se lle ocurrira ir a falar con o maestro, botarlle unha bronca ao maestro porque lle pegara ao neno. A tunda levábala a ti, se chegabas a casa dicías que o maestro che pegara, non? Entón te dicía, che pegou, por algo te deu, agora vas a levar outra. Iso pasaba tamén. Tiñamos 6 anos cando empezamos, e hasta os 16 éramos todos xuntos, rapaces e raparigas, que era unha escola mixta. E, bueno, a profesora pasou mal con nós porque éramos moitos. Pero, a ver, aprender ainda aprendemos, teño os certificados de estudios primarios, e aprender ainda aprendemos bastante. Onde vivía esa maestra? A nosa maestra era de Figueiró e vivía na escuela. Si, a profe mandabanlle unhas caixas de queso e leite en polvo e a veces pois levábamos o pan e puñanos un trozo de queso encima e facíanos cos polvos un vaso de leite e tomábamos aquela leite. Non nos chistaba nada, preferíamos o queso, pero o queso terminábase logo porque mandaban pouco. Ao salir da escola, pois, se chovía, levábamos un saco pola cabeza porque non nos deixaban levar o paraguas porque non o rompíamos. E viñamos todos xuntos, cada un, claro, para o seu barrio, e pasábamoslo ben, falábamos polo camiño, pasábamoslo moi ben. Nos recreos xogábamos, os maiores cos maiores, os nenos cos nenos, xogábamos aos escondites, xogábamos, saltábamos á corda, pasábamoslo moi ben no recreo. Esa profesora falaba galego, se non falaba... Todo castellano, escribilo castellano e falar castellano na escola era todo en castellano. Tiñamos que rezar ao entrar, dicirlle á profesora sempre señora, e todo era en castellano. Nós, cando estábamos solos, falábamos o gallego, pero cando estábamos coa profesora, así todos lle damos un pouquiño de xeito ao castellano, porque tiñamos que escribir e falar o castellano. En tanto tempo viña o inspector, e ela, pois, pasaba mal, porque nos avisaba para que fóramos un pouquiño máis arreglados, pero algúns iban carzamancas.
E ela, pois, pasaba mal porque non íbamos así todos un pouquinho arreglados. A veces tamén viña un fotógrafo á escuela, sacábanos fotos, que eu teño ainda na casa o recuerdo, e sacábanos fotos. Despois, cando foi o último curso, foi no segundo ou terceiro ano de isto de facer exámenes, e fomos a facer un examen a Tomiño. Incluso había rapaces que pola mañán iban á escola e por a tarde iban a traballar para a fábrica de madeira. E os jueves pola tarde as raparigas facíamos costura. Bordábamos sábanas, facíamos tapetes, era costura. Para as raparigas, os rapaces facían cuentas. Bueno, en tempos moito de atrase, incluso na nosa casa, viviu unha profesora que puña a escola ali ao lado na Eulías, estaba na casa con dereito a cociña e unha habitación, era de Pontevedra, e tiña un irmán médico, tiña termómetro para cando nós tiñamos fiebre, o irmán dáballe cousas así para cortarnos a fiebre, para lombrices naquel tiempo, que non sei por que todos os rapaces tomábamos o jarabe para lombrices. Despois xuntábamos de Vilamián e San Salvador e no fin de curso íbamos a excursións. O papá e a mamá sempre foron con nós e fomos a moitos sitios moi bonitos. Fomos a Cangas, fomos a Bueu, fomos a Pontevedra, fomos a Toxa, a Catedral de Tui, visitamos moitos sitios cando íbamos de excursión, un día moi bonito. Pois unha trastada, meu irmán, un irmán meu, que un día levou unha chaqueta a que tiña a escuela, e un amigo con un bolígrafo, con unha pluma que había, pois por detrás escribiu a toda. E mamá, claro, chegou a casa e levou un disgusto moi grande, porque era a chaqueta que tiña. E, bueno, os rapaces, si, facían travisuras, batían uns outros. Había tamén uns rapaciños que viñan de lá de Souto, e a veces viñan así cas mans sucias, e viñan despois a profesora, pois, mandaba ir ao rego a lavar as mans. E había cousas así, así. E a profesora, cando miraba que eran moi rebeldes, dicíalle algún que lle trouxera un bime, e despois traíalle o bime, e despois acababa por, ao millor, o que traía o bime, pañar co bime, porque era o que o traía, xa era moi travieso. Bueno, había as súas cousas, sí. Cando ibas á escuela? Tamén. Había que traballar pola tarde? Pola tarde. Facía moito calor. Podíase falar galego na escola, ou non? Sí. Deixaban? Tamén gustaba que nos falaran o castellano. Hasta chegar á escuela, os rapaces tiñan a escuela deles e nós tiñábamos a nosa. Se les andaban a xogar ao marro ou a xogar ás bolas ou con un couso que botaban así que era un trompo. Un trompo. Eles enredábanse así e nós xogábamos a saltar a corda. Facías así un dibujo no chan. Dibujos no chan e botábámola e despois xogábamos con elas. Era o que había. Naquela era o que había. E despois, á noitiña, viña nosa nai a buscarnos. Aí si falábamos o gallego. E a mestra era moi boa. A mestra era de Tui. Eran dúas irmáns, pero eran moi boas, Eu, cando chegaba, era quen lle tiña que levar a cesta da comida da mestra. E ti coñecías xente presa así por culpa da guerra? Conocí a maestra, chamábame Doña Maruja. E había guerra. E non podíamos salir da casa.
E mataron a moita xente. Por culpa da guerra e da represión, sí. Tivemos moito tempo presos pola guerra que nos van a matar. Médicos e veces estaban presos. Tamén. Estaban presos por ser desobedientes dos rapaces, eu que sei. Entón había que tomar mediciñas da casa. Home, claro, o mel das abellas que facían ben e pellizcaban ben. Onde había médico? Aquí en Tomiño ou en Tui? En Tomiño e máis en Tui, pero íamos máis a Tui. Nós, cando estábamos malos, sempre nos viña o médico á casa ou levábanos ao médico. Había médico en Tui? En Tui. Era día da esclavitud e nós en Forcadell e ali en Tomiño era o día do alivio. E o papá tamén non nos deixaba moito ir solas á festa. O papá, porque a mamá, as miñas irmás eran máis pequenas, ao mellor a mamá, vai ti con elas, eu non vou, porque os pequenos non nos podemos levar á festa, así, sabes? A festa por non é esa vida que levamos, pero solas nunca nos deixaban ir. Nunca, nunca, nunca. O papá era quen ia con nós sempre, porque tamén lle gustaba escoitar moita música. Non tocaba, pero gustaba lle mirar. Papá oía dicían, tal sitio hai, María, tal sitio hai festa e a tina queda cos rapaces e nós imos a verbena. As festas? A festa Como eran? Bailar. En Loureza, pois, había pois festa cando dun santo ou así cousas, pois, e sempre se comía millor. Eu non sei o que comían outros, pero nós comíamos comida de porco, ou cocido, sí, un porco. Nós realmente tiñamos un rabaño de ovellas, e cando había dos carneiros ou un fin que torraban coas ovellas, porque pois matábamos e comíamos esas cousas. As festas antes eran moi bonitas, porque había moita juventud, e hoxe só hai unha moi boa orquesta, senón xa non hai juventud nas festas. E a rapariga bailábamos cos rapaces, aunque tuveran novias, eles, ou nos novios, e un sábado, unha verbena, había moitísimos rapaces, porque só iban a mellor a xuntar raparigas o domingo, e pasábamoslo bomba, porque bailábamos uns cos outros, eran moi bonitas as festas. A festa do Olivia era unha festa moi bonita, íbamos a comer á casa dos meus tíos, e despois pola noite puñan uns, chamabanlle boliches daquela, cos toldes por arriba, vendían viño, vendían, e entonces os meus tíos levaban a cena, e cenábamos todos alá na festa do Olivio. Pasábase moi ben nas festas. Estábamos tamén deseando o fin de semana para ir á festa, porque despois todo inverno, pois viñamos a pasear para a carretera. E si, o papá e a mamá iban casi ano si, ano no, a San Amaro, levaban un pouco de xamón cocido, un chorizo e un pouquiño de carne, e despois comíamos ali nun bar, e no bar puñan o café e o pan e o viño, e pagaban aquilo, claro. A Monteloia todos os anos, a San Benito a Gondomar tamén,
En San Benito collíamos un autobús para arriba e despois pola tarde non había, pero o día de San Benito a empresa puña autobuses e despois viñamos a hora que nos parecía para baixo. Había música xa de Tui, había a charanga, chamaban, a música pequena que había en Tomiño, a de Valladares, e xa había outras músicas, había músicas boas, si. Si, por exemplo, había unha música na víspera e outra no día, entonces marchaba, pero se só había unha música por 2 días, pois os músicos, ao principio, andábase polas portas a pedir un feixe de palla, e nun sitio grande, como na Casa do Lías, que había un salón moi grande, pois puñase a palla toda estirada, e cada veciño puña unha sábana, e botábase ali as sábanas, e dormían ali moitísimos músicos. Despois xa cambiou, entonces iban a dormir ás casas. E na nosa casa, como había unha habitación con ventana, pois sempre nos pedían para ir o director, porque tiñamos unha habitación con ventana. E tamén a parroquia os barrios de Frianza e Souto non tiñan carretera. Entonces, cando eran os maiordomos da parte de lá, tamén sempre iban os dos directores, e o director, ao mellor, pois, iban a dormir á nosa casa. E outro día, pois, facíase o desayuno e viñan pa música, claro, pa tocar. Despois empezaron as orquestas, e xa viña a orquesta, e, bueno, eu que sei daquela, os rapaces falaban dos altavoces e dedicabanlle discos a raparigas. Lijábase de outra maneira, non? Lijábase de outra maneira, é verdade. A da festa, un recuerdo que teño, unha vez que fomos á festa do Alivio, e para non vir a pé, pois nun camión viñamos unha pandilla de xente todos no camión, para casa. E senón, pois viñamos a pé, pero cantábase polo camiño, apupábase, e pasábase media festa era polo camiño, porque xuntábamos, iban vindo de casa en casa, os do barrio de arriba, íbamos enlazando toda a parroquia hasta chegar, por exemplo, a Taborda. Cando entrábamos na festa xa era media festa. E despois, polo camiño, pasábase moi ben, moi ben. Non había luz polos carreiros, pois iso pasábase mal. Pero cantábamos, meu irmán e máis 2 ou 3 eran maiordomos da festa do patrón, entón viñeron moi tarde da festa, e pois pola mañán botan as bombas. E despois viñeron con outros veciños, e paraban nas casas, viñeron de bodega en bodega, cando chegaron acá arriba, eran as 6 da mañán, e se viñeron un pouco tal, e puxeronse a botar as bombas, que despertaron a toda a parroquia. Antes de tempo. Antes de tempo. Había as súas cousas. E da iglesia tamén, tiña un primo que iban todos os días a tocar a oración, e despois eu máis a miña prima e meu irmán íbamos, no inverno xa viñan do campo, xa era un pouquiño noite, íbamos con el a tocar a oración todos. E despois chegábamos á casa, puñámonos a xogar. E pois el traía a chave da iglesia no bolsillo e perdía a chave. E despois o outro día había misa, entonces iba a chorar a miña tía que perdera a chave. E a tía dicíalle, mira, vai para a casa que eu mañán levántome moi cedo e busco a chave. E rezáballe unha oración que ela sabía, que dicían que era o responso de San Antonio. E o responso era que a muller preguntáballe, por onde xoaches? Por aquí, por ali, por ali. E ela andaba polos sitios que ela anduvera e encontráballe a chave. Ao final encontraba. Non sei se o responso facía algo, se non facía. E xogábamos, pasábamoslo bomba. A festa que máis nos gustaba era o meu pueblo. Había unha orquestra, había acordeón, e os gaiteiros que traballaban ali,
E traballaban de reiteiros. E ti bailabas? Eu tamén bailaba, Sabías bailar? pero había pouca gana, Sí. porque falta de traballar. Había pouca gana de despois ir por reiteiros. Estaba unha cansada, verdad? Bueno, Mira, e así muitas cousas que non me acordan. aquí celebrabas o entroido ou o carnaval. Ai, sí. Ai, andaba moito dentro e todo. Sí, gustaba. Escondíanse. Para nós, as máis importantes era a festa da Guía e as de por ali, cerca. Íamos ao Anxo, íamos a Tomiño, íamos a San Bertolamé, íamos a esas festas, ao Anxo. Eran as festas nosas. Raparigas íamos unha recua. Ao mellor viña algún mozo tamén a lado nosa, pero iso era jado que viñan con nós, pero non era para namorar nin nada. Había orquestas e había músicas e había geiteiros. Cos geiteiros moito bailábamos. A ti gustabache cos geiteiros? Home, e bailar a muiñeira, e bailar o... Ai, Dios mío, que era a vida. Pero agora iso acabou todo. Tiña unha pandareta para tocar, e na temos na casa. Cantar tamén, porque cantábamos na misa. Na festa? Na festa non se cantaba. Cantábase por fora, ao mellor, cando o señor Abad nos facía por ali na San Cristián, e cantábamos con el cantaba e nós cantábamos con el, non? Pero cantábamos todas, non cantaba unha sola. Comíase, podendo ser, o cocido. Despois, o que lle gusta o polo, comía polo, se non comía pescado. As empanadas e arroz que haces tamén. Eu non teño que contar, só de cando íamos ás festas a bailar. Fontela antes era moi familiar todo. Agora non, agora se perdeu moito. Agora íbamos nós a casa dos outros, ajudábamos uns aos outros, pero agora iso acabouse. Cada un anda ao seu baile. Axudamos uns aos outros, íbamos axudándose uns aos outros. Se hai que había que ir a facer un alboio, un cabanón, pois faías entre todos, eso. Se había que ir buscar un trator non, carros de vaca, de erva ou así, iban uns veciños, así axudamos uns outros. E mesmo os veciños e todo, era unha unión moi grande. E había, cando era da mallada, pois andábase de casa en casa, o papá sempre facía remedas, acabábase de facer a mallada e comías unha rabanda de pan e bebías un vaso de viño, e xuntábanse os veciños a veces hasta para follar, se collías moitísimo millo, tiñas moito atrasado, pois xuntábanse os veciños para follar. En Tomiño eu tiña un irmán que traballaba nunha panadería e gustaballe moito ir ás folladas. Pero tiña unha cousa que se o rapaz ou unha rapariga encontraba un rei, o rapaz tiña que darlle un bico á rapariga. E meu irmán, como era moi vergonzoso, un día encontrou un rei e o rapaz para darlle o bico á rapariga pasou moi mal, moi mal. E para a matanza
matábase o porco, facíase o almorzo, despois a comida, a cena, no outro día que se desfacía e viñan igual os meus tíos a nosa casa deles, volvíase a comer a mediodía, a cena, eran 2 días de uns ir á casa dos outros, sí. As historias eran cando había cualquier cousa, como é agora na televisión, malos tratos ou algo así, pois a xente enterábase dun lado e do outro porque había uns papeles escritos que chamaban historias e vendíase no mercado. E entonces pois a xente compraba esas historias e lías e enterábamos de moitas cousas. Naquela apañábase o tuxiño todo. E agora nós, a familia, gustanos estar moito xuntos. Matábamoslo o cerdo, o día do cerdo era como unha joda. Unha festa. Sí, era. O matar o cerdo era unha festa. Que bueno, cantaban, eu que sei, aburrido xa. Pero gustábanos moito estar así, a familia xunta. Non había lavadoras, había que lavar a man un pilón. O piso que había que fregalo, antes había que fregar así con un cepillo, e unha banquete fregalo. A min o campo nunca me gustou. Eu fui ao servicio, atendendo dun capitán. Ao vir do servicio, eu comprei unha casa. Fun desde rapaz á tilleira. Entonces, pois, empecé a traballar a fazer tellas. Había amos que daban moi mal de comer. Sí. Eu xa llo decía antes de ir. Se hai mala comida, a mí non me lleve. Eu traballei en todo quanto hai. Fui un carniceiro. Amigo, non sei contarlo xa. Comprei porcos, vendinos, comprei vacas, vendinas. Matábamos por vacas nin touras. No. O que nacía da vaca, vendíamos. Eu son dunha casa pobre, pero eu nunca precisei nada dela. Eu traballei moito. Anei moitos cartiños tamén. Compraba vacas, vendía, compraba touros. Os cartos eran malos de ter. E eu tuve vacas á anancia moito tempo. Pois despois caseime sin tendo mismo. Traballei moito coa cabeza, pero co corpo non nos estropeei tanto. Eu fun a servir pa Vigo, e eu estaba en moi boas casas, que eu estaba na cociña, e o señor gustaballe moito a comida que facía, eso. O señor queríame moito. Sempre viña a ver a miña cociña e dicía: "Oi, Tina, la comida..." Sí. Sempre, sí. Nunca me dicía que a comida estaba mal, Era moi bo home, que boa era, Dios mío. E viña moito á cociña a ver a miña, porque ele andaba con bastonciña e non podía salir. Salía se a levaban os fillos, iso, pero non, ele non salía. Cando eu non tiña que facer na cociña ou iso, viña moito a ver a miña. A falar contigo. A falar, pero era moi bo home, falaba serio. Tina, mira isto, enseñábame moitas cousas,
tiene esto, tiene aquello, yo te lo digo a ti, pero non lo digo a nadie. Moitas cousas que era un home moi responsable, de que non estaba de macaco ni nada, era moi serio, moi serio, é moi bueno, era buenísimo. Eu acórdome moito con el, del, que tiña unha cuñada e a muller, pero eran moi beatas, non sabes, el non lle gustaba moito esas cousas, do rosario, de unha cousa, metíanse lá nunha habitación e el moitas veces di, ya están con el rosario, ya están con... E moitas veces cando eu non tiña moito que facer, ou se tiña que planchar, entón viña a beira miña e falaba un pouco. Nunca me chamaba Argentina, porque dice que el nombre mío que era moi feo. Sí. Quen te Pois puso... gústame. Pero como él non lle gustaba que me chamara Argentina, non quería ese nome. O baile non lle gustaba que fora, Eu ia ao baile con outra amiga, que éramos amigas, que estaba ali nos mesmos pisos, pero Dios me libre que supera que fóramos ao baile. Onde fustes? Bueno, a dar un paseo por ali, xunto ao mar, así, non sabes? As chicas que ian ao baile, que tiñan mala sona e iso, ele enseñábanos moito, non era nada, non, pero era que iso ele non lle gustaba. Non lle gustaba andar así. Las que andan en el baile, puña yo, brela lá. Non, eu estuve moi ben en Vigo, pero despois falleceu o papá, puxos o papá moi maliño, e tuvo que estar nun sanatorio en Vigo, tuvo que estar con él, e eles tuveron que tamén arranxar outra muchacha, porque o papá despois non quería que estuvera en Vigo. Cando vim pa casa, pois, colleron un desgusto moi grande os de Vigo. E foi cando collín o home que tuven. A forma de vivir era totalmente diferente da hora, non? Donde a xente, pois, aquí a forma de vivir, aquí concretamente no rural, era a agricultura, que era unha agricultura, pois, labrando coas vacas, labrando cos bois, desenvolvendo unha agricultura, pois, daquel momento, non? Para os millos, os trigos, e todo o demais que concernía a agricultura. Antes se compartía, era unha forma de vivir, a xente iba, tiña a terra, traballaba, tiña o gado, mataba, veía as súas matanzas, e despois se compartía moito co que era o río, non? E o río, pois, daba daquela, pois, todo, andaba de todo un pouco, non? De todo tipo de peixe, e entonces hasta se chegaba, hubo o que le chamaban quebradas, había os portos, porto de arriba, porto de abaixo, e esos portos se repartían entre as quebradas, que as quebradas eran grupos de pescadores que se formaban, e uns pescaban nun lado, outros pescaban noutro, e entonces había a época do sable, había a época da lamprea, había a época da solla, entonces, pois, era unha forma de vivir máis, non? De compartir a agricultura ca pesca que nos proporcionaba o río Miño. Despois isto se foi mermando a través dos saltos que se fixeron, e o río foi perdendo, pois, os desoves que iban arriba, o peixe, ao facer as presas se lle cortaron os campos de desove, entón empezou a mermar a pesca dunha forma brutal, e despois había a contaminación de que se empezaron a fazer as depuradoras, se empezaron, isto non funciona como tiña que funcionar, entre unhas cousas e outras, pois hoxe unha das industrias boas que podía ser o río Miño,
pois está totalmente fundido. É unha pena, é un río morto, prácticamente. Moi morto xa. En Goián, xa no ano 40 e algo, xa tiñamos un cine. Un dos fundadores foi meu pai, precisamente, con outros socios máis, non? E xa tiñamos un cine, e ter un cine xa daquela nunha aldea era, pois, xa, bueno, que había movimento, non? Xa había... Goián era o centro onde a xente viña ao cine, o cine daquela era o caixa, se queres, pois, culturalmente, como lo queres chamar, era o que había, prácticamente. Logo, sí, tamén había, aquí naceu o Centro Goianés, antes co cine, naceu, isto foi feito por a colaboración de emigrantes no Brasil, emigrantes en América, sobre todo no estado de Nova York, que cooperaron económicamente para levantar e facer o Centro Goianés. O Centro Goianés tuvo unha actividade cultural, onde aquí había grupos de teatro, aquí viña actividades de todo tipo. Aquí se realizaban hasta os mítines das eleccións, bueno, foi un pouco tamén, pois, unha bandeira donde culturalmente pois tamén fixo que aquí a xente viñera a Goián, porque aquí pois sempre había conferencias, sempre en Goián era donde se cocían hasta políticamente todo, non? Tuvo unha fábrica de madeira, tuvo unha cerámica, tuvo aquí os centros, os viveiros de Angula estaban aquí en Goián, aquí naceron os viveiros Peixoto, donde hoxe eles foron os pioneros de empezar a producir planta para vender por España adiante. Tamén a xente emigrou moito, sobre todo empezou a emigrar a América, a Brasil, a São Paulo, a Santos, a Río de Janeiro, algunha Bahía. No estado de Nova York, sobre todo, é onde a xente daqui foi a estado de Nova York. E sempre nos estuveron visitando, así que podían, xa viñan a súa terra e tal. A Goián hasta tuvo un equipo de fútbol no estado de Nova York. Sí, todo un equipo de fútbol que está aí, aquel que está ali, aquel cuadro. Eu montei aquí unha discoteca Ceibe, que vos conto unha anécdota cando foi a discoteca Ceibe. Eu sempre anduve na política, anduve sempre un pouco na movida do bloque, que eu sempre fui un nacionalista, non? Entonces, cando fui cando eu fui a legalizar a discoteca, a Pontevedra, ainda había franquismo, ainda había xente ali e tal. Entón, me acordo que fui ali. Entonces me dice, era un policía, e me dice, es que esto de discoteca Ceibe no me suena muy bien, esto me suena a bloqueos o cosas de este tipo. Era mejor que usted le pusiera otro nombre. E tal, eu, nin pa Dios, claro, eu, discoteca Ceibe libre e tal, entonces non había maneira, a mí quería un tipo tal, pero eu non, Ceibe, porque o que lo levaba dentro tal, entonces non había maneira, díxome un porteiro que estaba oindo ali, isto, eu sei a maneira como podía arreglar isto. Dixo, a ver como podía arreglar, isto me voy a traer dúas lampreas. Mi carro me arreglar un problema. Dixo, eu, hostia, que se por as lampreas non hai problema. E logo as actividades do Cine Goia foron, aquí, eu trixen actividades, o sea, de isto, desde Madrid, a estrella, e en Vigo non se miraba o que en Goián se vía, Trae unha comedia de desplote total, o sea, que iso non en Vigo era castañas calentitas, trixen a Fernando Palacios, tuvo que depositar en Madrid 300.000 pelas daquela, e trixen un eu solo, tiña un cine en Arcade tamén, e trixen os pa aquí. E se eu tiño aquilo un mes aberto, un mes hinchía, porque aquilo non era...
Aquilo era normal. Entón eu estaba arriba, no galiñeiro estaba co sargento de Guardia Civil. Eu dixi, oi, me cago, de mañá vou po caldeiro como unha hostia, isto é hostia. Entón dixo o sargento, me cago, e díceme o sargento, tranquilo, joder, tranquilo, isto é a puerta cerrada, que viene quen quiere, non pasa nada. Eu dixo, bueno, menos mal. Tuve unha cura, o cura Antón, claro, foi dicir de que eu, entón, que isto non podía ser, que isto era hostia. Entón, o cura de Bollán estaba na praza, estaba a xente chea de can, entón me collou ali, mandoume un sermón, pero para que todo Dios oíra, para ele justificarse de que entón eu arribei-me a ele e dixi, mira unha cousa, don Ángel, usted cuida do seu negocio, eu trataré de cuidar do meu, vale? O sea que usted tal. E outro día nos encontramos na Caixa de Aforros e dixo-me ele, eu tiña que cumplir. Eu tiña que cumplir. As miñas irmás, unha era xastra, a outra, a Luísa, a traballar no campo. A Antonia tiña que ir á compra cando a mamá non podía, porque a mamá se tiña que repasar roupa ou unha cousa ou outra, tiña que quedar a mamá. Entón, a Antonia iba a Tui, traía o comestible, mandaba a mamá traer o comestible, pescado, pan, o aceite e iso, traíanolo miña irmán. Eu botei, non sei se 4 ou 5 anos, cuns velliños. Eran 5 velliños, 2 homes e 3 mulleres. Porque andábamos ali ao xornal, íamos a ganar os cartos. Pero despois, as da casa, as señoritas e máis os 2 irmáns que eran solteiróns, pois estaban todos xuntos, estábamos todos xuntos. E traballábamos, e viñan os xornaleiros de fora e tamén estaban, os xornaleiros tomaban o bocadillo e iso, pero eu non, eu iba a casa a comer. Me gustaba comer con meus pais. Claro. As señoritas eran moi boas, moi boas. A min regalábanme moitas cousas. Aquí a Tomiño viña a vender á plaza. Viña a vender á plaza. E iba a vender a Porriño. Hasta chegar a Tui, tiña que ir a pé. E despois de Tui, collía o coche de línea e iba hasta Porriño. Xa me deixaba ali o coche de línea. Tiña as foreiras, chegaba, vendía, e se viña para casa. O papá, cando non iba para o traballo, é que tiñan que botar xudías, botar patatas, botar todas as tracalladas para que despois tiñamos para nos comer e máis para vender. Traballei esta última hora. Agora levo días ando a recoxa. Bueno, eso, caíches? Pois caín e que coxa pa pouco. De que traballabas ti? No campo, diante dos bois, diante das vacas, que as chivas, que había cabras, chamaban de... Sí. Assim, muitas coisas que non se acordan. As vacas e os bois e as chivas eran vosos da tua familia? Eran. E tiñades tamén terra, verdad?
Había terra para labrar, que agora hai tractores, pero antes non había tractores. Meus pais iban a Vigo a comprar os porcos, despois traían no camión da fábrica que iban a levar leña, e eles viñan no autobús, e despois había que trelos. Desde lá de Santa María había que traer os porquillos a pé por aí abaixo, aí polo monte, e a veces daba traballo a traelos, ataba sin unha corda unha perna. Viñan por aí. E ela viña, dicíame, correchiño, correchiño, correchiño. E ela viña os porquiños para a corte. Era bonito. Foi terra tamén de contrabandistas. Aquí hubo o contrabando que chaman o contrabando da fame e o contrabando industrial. O da fame foi cando na guerra e cando tal iban a buscar a Portugal aceite e iban a buscar para comer. E entón era un contrabando, pero era o contrabando o da fame, non? O outro era contrabando, pero xa era outra historia, non? Donde se manejaban pois, de cobres, de almendra, de pasar pezas de coches, bueno, xa foi outro tipo de contrabando. Foi unha actividade moi importante. En Goián dormíase de día, traballase de noite. O sea, en Goián había unha movida impresionante, non? Meu pai tamén foi contrabandista, eu vivín aquilo de que cando empezaba a anoitecer os homes viñan a buscar o contrabando para pasar para Portugal, entón pasábase de noite en barcos e eran cargas había de 50, de 100, cando era almendra, cando era un segundo tipo de contrabando que fora, e iso logo o levaban ás costas, ao lombo, como se vai dicir, desde aquí, sobre todo casi desde arriba, de aquí do pueblo, hasta o río, non? Estaba a Guardia Civil, aquí había un cuartel da Guardia Civil, que bueno, que iso agora desapareceu todo, pero en Goián era un dos cuarteles máis que tiña moitos números aquí, porque aquí había unha actividade, vir a Goián tal, aquí os Guardias Civiles, pois, para moitos era un lujo, porque aquí logo, claro, había despois ganábase pasta aquí, porque había as trafucadas. Despois, poder pasar o contrabando para Portugal, había que amañar a historia, non? Para, bueno, era o que había. Aquí, cando un Guardia Civil que viña, isto, pois, ao final salía ben daqui, o sea, porque daquela dicías un guardia pasa máis fome con un guardia civil, pero aquí tal, non? Aquí chegouse a pagarlle a Guardia Civil con diñeiro falso. Facían o diñeiro en Portugal, e iso foi verídico, facían o diñeiro en Portugal, e logo de pagar aos Guardias Civiles se pagaban con diñeiro falso os contrabandistas. E logo, que pasou? Colléramos, claro. Entón, un deles foi a casarse, foi a Vigo, o Tui, por aí fora, non fora a Vigo. E ali, pois, empezou a comprar do mellor, muebles de tal e cual. Entón, claro, os comerciantes lle chocou aquí, hostia, Guardia Civil, carallo, esta xente anda tal, e entón pagou e tal, pero ao pouco tempo de salir precisaronse ver o diñeiro. E mirou o diñeiro era falso. E xa falaron coa policía, e creo que o Guardia Civil chegara a Goián, xo habían collido. O contrabando era como era o contrabando, era como era. Eu non me dedicaía a iso, pero eu se iba a Portugal, por exemplo, eu compraba o tabaco para min. O contrabando, pois, había moito contrabando, había que andar por aí de noite a espías, a espiar a Guardia Civil, e por entre os maíces,
eso. E pasábamos as cargas ás costas, desde o río hasta arriba, hasta casas, así, todo así. Había un bar ali, bueno, había dous, o Casino e o Canta. E dali espiábamos a Guardia Civil, cando salían do cuartel, porque o cuartel estaba ali. Pero a Guardia Civil non sabía ou...? Moita non sabía, outra estaba comprada. Claro. Entón, cando chegábamos onde fora, en brigada ou así, entón había que espialo. Había que espialo, porque os lugares estaban comprados. Claro. E que se pasaba, sobre todo? Moito café, azúcar, almendra, bueno, de todo, de todo, de todo. E logo onde se vendía iso? Pois iso logo levábanse para as casas. Había unhas casas particulares xa que o distribuían. Anécdotas moitas. Había un señor que había que pasar un regato, el puñase a feia de puente e os homens a pasar por riba del. Sí? Sí, Madriña. sí. E pasaban cantidad, cas cargas ás costas que chamaban o Leoncio, que era unha modesta. Que quere, tudo acaba. A min gustame falar con personas que me falen e que me digan para eu aprender tamén. A mí me gusta la gaita, viva la gaita, viva el gaitero. A mí me gustan las chicas del pelo rubio, color moreno. ¡Bravo! Sí, Ai, chica, agora é que me mereces un lío. Falei, pero non, o falar non me cansa. Ah, que nada. Quedei contenta. Como xa chegas a tempo para coller o autobús e todo, Sí, porque o autobús se non sai, debe estar a chegar.